A ver, todos para aquí. Vou intentar trasladar a todo o mundo aquí, vale? Un segundiño, é que... No, a ver, pasou o seguinte. Alba tiña unha cousa rara no StreamYard e resulta que entraba xa directamente e cando marchou apagou todo. Apagou a retransmisión. Entón, vou traer a todos pa aquí, vale? Así que esperad un momentiño que lles vou a mandar a ligazón. Un segundiño, por favor. Mamaiña querida. É que queimou literalmente o chiringo, eh? Esperad un segundo que vou avisar aquí a todo o mundo. Espera. A ver, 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 a ver. Espera. Segunda. Espera un segundiño. Un segundo. Un segundo. Un segundo. Un segundo, por favor. Espera que tamén quero dicirlle a Eduardo Herrero que entre no sitio. Tiquití. A ver, sí, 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 estou en directo de Invester. Sí, sí, estou, é que isto está todo improvisado. Agora danos cero xente, pero estás aí. Ai, Dios mío, que pasou? ¿Qué pasa? ¿Qué armaste? ¡Hala, hala! ¿Y ahora qué fondo es este? ¿Pero qué es esto? Espera, é que isto... ¿Qué es esto? ¿Qué es? Bueno, este é o fondo da usurpación que tamén Este é o fondo da genial. ocupación. Está Eduardo. Non sabemos que pasou. Espera un momento, espera. Non cortes. Espera, que vou intentar... Non corto, non. Hackeo Twitch. Ai, Dios mío. A ver si volve Kiko Novoa. Espera. ¿Pero por qué volviches a cambiar o fondo? Vale. Kiko vai descansar. ¿Cómo que vai descansar? Sí, vai descansar. A ver, vamos a facer a última parte. Pero non nos despedimos de él. Sí, non nos despedimos, pero a ver, un segundinho. Nada, aquí houve un problema técnico, vale? Non sabemos por qué, pero caeu todo. Agora xa está, xa resolvemos, vale? Pero que pasou exactamente? A mí que alguén me explique, alguén que controle de tú. A ver, porque non está claro que non. No, a ver, o que creo que pasou foi o seguinte. Alba debe ter algún tipo de privilexio co StreamYard, porque de feito cando conectou entrou directamente no StreamYard. Pero eu tamén teño privilexio e non fago eso. Pois non sei, sempre non sei teño por que que o dar fixo. paso. E cando terminou, cando marchou, deulle a marchar Pechounos o e chiringo. pechou o chiringo todo. Entón, claro, quedamos todos aquí en pelota picada e quedaron os do chat flipados. Pero bueno, polo menos... Pero como continuou o chat? Eu eso sí que non entendo. Pois non sei, porque continúa a comunicación de alguna maneira, bueno, un Cristo, xa está. Hola, Edu. Que tal? Eso, bueno, vamos a imos facer a respirar. presentación como merecía. Temos con nós como último invitado que está farto de esperar a Edu do Galicia Noticias, que está enviado especial para facer de xurado do Líe. Dale! Pero a que non sabedes onde, a que non sabedes en que país estou? En Dinamarca. Non, estou en Alemaña. A estas horas estou en Alemaña. Ela, O meu hotel, porque o meu hotel está en Alemaña, a media hora do lugar onde se fai o Liet mañá, que é en Dinamarca, pero o pobo é tan pequeniño e hai tan pouquiños hotéis que non hai sitio para todos os implicados e algúns estamos en terras alemanas, sí. Flipo. Bueno, pero nada, estamos encantados, moi ben tratados pola xente de aquí, super atentos en todo momento con nós. Cheguei onte xa, onte un pouco antes desta hora, cheguei onte a dormir aquí, sí. Menos mal que agora non hai tanta restricción para moverse libremente entre países, porque senón igual era un problema que estiveras... A ver, onte pensa, mira, onte sin restricción ninguna, collín 3 voos e despois fixen 200 e pico kilómetros en coche, conducindo eu, desde o último aeroporto, sin ninguna restricción. Foron, non sei, 12 horas de viaxe en total, imagínate se houvese... Pero non, desde que baixei en Barcelona, que quitei a máscara no aeroporto do Prat, realmente puxena porque quixen en algún momento, pero non ves apenas máscaras en ningún lado. Nin sequera no propio avión, que en teoría... No avión que foi de Barcelona a Ámsterdam xa non había máscaras, o 90% da xente. E no aeroporto de Ámsterdam tampouco, e xa ao chegar a Dinamarca tampouco, e hoxe pola rúa, no recinto do festival, os músicos, ninguén, nada. Xa non hai restricción ninguna.
Vale, como temos que facer moita promoción para o de mañá, que é a primeira vez que imos retransmitir en directo desta maneira, Edu, é dicir, Sí. a partir das 7 menos cuarto abriremos emisión e a partir das 7 é cando ofreceremos o LIET. Contanos un pouco en que consiste isto do LIET internacional e por que a xente ten que velo. A ver, contanos. Bueno, o LIET, a etiqueta que ten é un pouco ser o Festival de Eurovisión das linguas minoritarias de Europa. E, de feito, este ano coincide, non sempre foi así, coincide co mesmo fin de semana en que se celebra Eurovisión, non? O LIET leva celebrándose 20 anos, desde o ano 2002, non van 20 edicións, porque, bueno, aparte de algunha da pandemia que obviamente hubo que suspender, non se celebraron todos os anos, pero sí que cumpre 20 anos. E por que é interesante? Pois por iso, porque Galicia directamente vai estar representada por sexta vez nestes 20 anos, porque un festival seguramente moito menos glamuroso, con moito menos orzamento, seguro, que Eurovisión, non hai comparación posible, pero sí que ten o encanto desas linguas minoritarias non necesariamente acompañadas de música tradicional de cada sitio, aí hai liberdade, hai xente que aposta por defender a súa lingua con instrumentos tradicionais e con música tradicional, e hai quen aposta, como vai facer mañá Carolina Rubirosa, por unha canción pop, por unha canción contemporánea cantada en galego, non? Bueno, hai unha convivencia moi cercana entre os músicos, tamén entre os membros do xurado, do que eu formo parte, non está tan profesionalizado e, polo tanto, convivimos máis estes días aquí, non? Realmente creo que é un festival de músicos, de músicos que aman a súa profesión, non? E que lles gusta, bueno, subirse a un escenario. O auditorio de mañá ten 500 asentos nada máis, quero dicir, insisto... Vai ser moi íntimo todo. Sí, é outra cousa, pero non vexas no pobo de, bueno, escrito é Tonder, con ese O atravesado, sabes? Sí. Pero polo visto, cando cheguei onte a Billund, o aeroporto, bueno, o último aeroporto que pisei e falei de Tonder, ninguén sabía do que estaba falando. Hai que pronunciar algo así como parecido, no, peor, parecido a tuna, que atún en inglés, como sabes, bueno, pues casi tuna, como hai que decir Tonder, non? E como digo, en tuna hoxe non falaban de outra cousa, entrabas en calquera comercio, por suposto a xente sabe que es de fora, porque aquí viven, bueno, aquí non, ali, porque eu estou, insisto, a media hora. Viven unhas 7.000 persoas aproximadamente, entón enseguida saben que es de fora e te preguntan se estás polo festival, se eres artista, se eres xurado, se acompañas o que sexa, non? Está, bueno, a verdade é que está todo o mundo pendente do que suceda mañá. E vai ser bonito. Vai ser guai. Pregunta se hai as mesmas restriccións que en Eurovisión. A ver, non van a entrar 20 no palco aí a actuar, ni moito menos. A ver, quero dicir. Non, o grupo que máis músicos trae creo que son 6, pero, bueno, o escenario tamén é moito máis pequeno que o de Eurovisión. Eu vin os asentos hoxe no auditorio, están completamente pegados, quero dicir. É curioso, non? Porque nos aeroportos segue habendo esas marcas de un asento libre entre cada, sabes? E despois chegas aos sitios e realmente, insisto, nin no hotel. No hotel levan máscara aquí os propios empregados, ningún máis. Eu non vin ninguna soa máscara hoxe, nin pola rúa, nin en comercios, nin nun café, nin en ninguna parte. O sea, aquí como si realmente a pandemia ou non tivese existido, ou, bueno, polo menos xa non existirá en modo algún, sabes? É unha cousa, tú vas ter acceso a ensaios ou vas directamente a ver en directo? Eu non puiden ver as probas de son que se fixeron tanto onte como hoxe, eso non nos deixaron ver, porque, digamos, máis o momento en que o músico, digamos, ao músico lle dá moito máis pudor que vexas unha proba de son, porque aí, bueno, é todo moito máis imperfecto, non? Mañá si imos ter o que chaman dress rehearsal, o sea, un ensaio xa cos artistas vestidos, que se vai gravar, de feito, e que vai ser a primeira referencia que teñamos, que se vai facer ás 2 da tarde, e despois ás 7 comeza o festival en sí. Pero realmente mañá ás 2 da tarde, nós, os do xurado, imos ser os únicos que vexamos o festival inteiro. Van a actuar un por un, na mesma orde, todos os artistas que van participar. Carolina, por certo, actúa a terceira de 13 que son. Eu creo que terceira non está mal,
non é bo nin ser o primeiro, lóxicamente. Lembro o primeiro ligue que fixen os rapaces de Ourense que viñan, o que eu diga, con eles, mellor dito, actuaron os primeiros, e iso sempre pesa. Pero tamén de cara ao final, no público, no propio xurado, bueno, quizáis tampouco é o mellor. Sí, eu penso que o terceiro lugar, entre o terceiro e o sexto, é un bo lugar. Como está, dicías, Carlos? Pois está super ilusionada, está un pouco nerviosa, ainda que non nos recoñece, pero que son moi ilusionada, rodeada coa súa banda, non? Que é moi importante, eu coñecinos hoxe, non os coñecía de antes, os seus músicos, xente super fácil de levar, xente que está super positiva e disfrutando, non? De estar aquí, insisto, que é unha oportunidade moi chula, estar no norte de Europa, pensar que van cantar en galego mañá, ante medio milleiro de persoas aquí, pero despois isto se retransmite en distintas canles de televisión. O sea, isto, aló onde o festival tivo éxito, ou mellor dito, os artistas, por exemplo, falo de Frisia, non? Frisia é unha rexión que comparten Alemanha e Holanda, e que gañaron este festival, creo que en un par de ocasións. Ali se retransmite en directo. Son eles os que organizaron desde o principio, non? A televisión de ali. Sí, bueno, non son os únicos, pero sí que son os que máis implicados están, non? Tamén hai xente da rexión Sami, que chaman, non? Na Laponia, que comparten. É curioso porque aquí hai linguas que veñen ser representadas e que comparten distintos estados. É dicir, mañá hai un artista finesa que canta en Sami, pero o seu xurado é de Noruega, porque pertencen á mesma rexión, ainda que sexan de nacións ou de estados distintos, non? Bueno, todo ten o seu aquel. Pero, bueno, insisto, o ambiente é moi bo. A parte de Carolina, hai outro español, que é catalán, que é Roger, a que tamén coñecimos hoxe. E, bueno, o certo é que, como digo, o ambiente é moi distendido, moi relaxado. Creo que realmente aquí non é tan importante como en Eurovisión. O premio, obviamente, todos queren gañar, Carolina a primeira, non? Pero entendo que é máis unha celebración das distintas culturas, non? E que o primeiro objetivo que se marca Carolina, por exemplo, hoxe, é facer a mellor versión que poida da súa canción, e despois o que deza o xurado, pois, decidido está, non? Pero o que está na súa man é defender a lingua galega tocando a súa canción o mellor posible, iso que vai facer. E cantas actuacións vai haber, Edu? Son 13 artistas en total. E non hai artistas convidados? Creo que vai haber, polo que nos contaron hoxe na reunión de xurado, o rematar o artista número 13, hai un pequeno break para que o xurado acabemos de valorar e de introducir os datos nunha aplicación electrónica, e eso se vai aproveitar para que un artista local creo que interprete un par de temas ou 3. Bueno, pues moi ben, compañero Eduardo, pues ahora a descansar, que mañá vai ser un día longo para ti tamén, que vas a facer de xurado. Vai ser, sí. Vas a estar ali, bueno, traballando duro para escoller boas cancións. E nada, nós o que faremos será conectar contigo antes, un poquinho antes de que comece, a ver se podemos falar un chisquiño, e logo despois, cando termine, a ver se damos falado tamén contigo e mes con Carolina para que nos conte como está, independentemente do resultado que obteña, ¿no? Que a ver se despois podemos entrar cunha copa de champán cada un, a ver se pode ser. Para festejar. E agora descansar. Bueno, compañero, ánimo, mañá. Oitos bicos. Moitísimas gracias. Chao. Hasta mañá. Descansade. Chao. Que temos que aclarar unha cousa importante, Esther. Que pasou? Que non imos por Twitch. Ai, é verdad. Non imos por Twitch. Warning. Mañá. Warning. Estou enterando agora. É que é unha novidade que acabamos de poñer. De decidir agora, porque como Twitch non funciona, pois cambiamos para YouTube. Non é iso, a ver, é que, dentro desta política que facemos de facer programas en directo, que estamos intentando poñer en marcha agora, non? Desde CRTVG, pois a ver, tamén é interesante que non só esteamos en Twitch, sino que esteamos presentes noutras plataformas. Entón decidiuse que, bueno, por darlle unha certa variedade a isto, pois a ver que pasa por facelo no YouTube e a ver como reacciona a xente do YouTube, ou vos que estades en Twitch podedes pasar a YouTube e comentar igual, porque tamén vai ter tema de comentarios. É que dicir, o protocolo vai ser o mesmo.
O que pasa é que queríamos traballar noutra plataforma, aparte de que é verdade que nos con YouTube temos outra relación diferente que con Twitch, non? Que Twitch é unha cousa aí moi grande, que non se sabe onde está. Sí, con E no Twitch caso do non se YouTube relaciona temos igual. unha porta na que chamar e dicir que non somos piratas. Vale? Porque podía haber alguén que dixera, estes son os piratas que... Non? Pero que nada, que non hai problema ningún porque é o mesmo, o sea, vai ser todo igual, pero en vez de nun sitio noutro. Vamos ter chat igual, vamos ter a emisión do programa, o sea, aquí na mellor que estes días, así que todo fantástico. E podedes merendar connosco. Claro, podemos preguntar ao Twitch se eles van vir, se apuntan mañá, cambiando de plataforma ou que. A ver, chat de Twitch de CRTVG, ides vir? Dide ya Carlos que sí. Por favor. Non ve que facemos o esforzo de dar un de deixar a merenda por dar este festival. Claro, quero dicir, isto é unha cousa nova que estamos facendo. Necesitamos o vosso apoio. Porque Esther igual trae a merenda. Claro, despois podemos dicir, mira, fixemos unha retransmisión e a xente viu, non? E gustoulle, non sei que, tal. Claro, a hora é moi mala, eu entendo. Eu entendo. O problema é a hora. É hora europea. Porque eu iba a estar grabando TikToks, eu pensei que era a noite e agora xa non podo gravar TikToks. Claro. A mí píllame na hora do TX. Sí, claro, pero vas a estar ti mañá. Ti mañá estás xa hecha. Sí. Eu mañá que estou. E temos tamén unha sorpresa para mañá. Ai, sí, é verdade, estou moi contenta. Dicímolo ou non? Dío, podes dicilo, veña. Mañá vai estar con nós Brancañota. Que guai. Eu isto non o sabía, a miña reacción foi completamente verídica porque eu non tenho idea. Todos 4. Como nos atopades no YouTube? Moi fácil, YouTube/TVG. Chupao. YouTube.com/TVG. YouTube.com/TVG. Agora no peche do programa poñeremos os enderezos todos. E, bueno, se estades traballando, pois vide correndo para ver a Carolina. É unha dúbida que teño eu. Que vamos a aparecer na TVG en directo, pero iso é TVG de ti. No. Nos aparecemos no outro lado. Imos explicarlo. A ver. Non o sabe nin usted. A ver, conto. Nós temos acceso á emisión en directo deste programa, vale? E temos os dereitos para poder emitilo nas nosas canles digitais. Polo tanto, estaremos no YouTube, non no Twitch, no YouTube, estaremos os 4, só que en vez de poñer fotiños do Festival de Eurovisión, imos poñer unha imaxe completa, con audio, con vídeo, con comentarios e con todo o demais. Imos ver a Edu, imos ver a Carolina, imos ver a todos os cantantes, imos xulgar igual que con Eurovisión, pero con imaxes. Entón, poderemos dicir, pois este non nos gusta, este gusta, non sei que, votar, facer unha votación, bueno, estas cousas, e vai todo polo YouTube. E isto vai quedar todo grabado e empaquetado, e depois, unha vez que termine, vai emitirse pola TVG2 o día seguinte como facíamos antes co apuntamento do usuario. Pero non está respondendo a miña pregunta. A ver... A miña pregunta é, tú agora entras en YouTube e aparece TVG en directo. Sí. Nós por onde vamos? Por ali? No, porque poden crearse varios directos. Vai haber o directo de TVG normal, hai outro directo ao mellor da Radio Galega e o terceiro directo activo, porque son varios, é o chiringo este do Festival Lied International. Agora sí, estou afogando. E vai. Tres canles simultáneas de YouTube mañá. Vale, posiblemente. Porque tenemos TVG, tenemos Radio Galega, que posiblemente tamén estea no aire, e estaremos nós, ali de terceira canle. Quero dicir que estamos, bueno, diversificando, facendo cousas diferentes, bueno, entrando por sitios por onde non entrábamos. Quero dicir que, bueno, estamos progresando. E estamos probando, a ver si... Progresa adecuadamente, como no coa. Claro, a ver si temos sorte e a cousa funciona ben, a xente se apunta, porque se apunta a este tipo de eventos e a cousa funciona, pois faremos máis. Se non se apunta, pois faremos menos. Isto funciona así, claro. Pero máis vale que vos apuntedes. Eso. Un soporte, Supor os seus comentaristas locais. Estaba a pensar, podíamos usar un plató para facer este programa, digo eu.
Bueno, sí, ou non. Bueno, hai que probar. Hai que probar. Sí ou non, máis opcións non hai. Efectivamente. Pode Hai que ser probar. ou E non aparte, pode. Podíamos estar no da radio tan chulo no multimedia, pero esos sí, estarán en directo. pero está ocupado, claro. E Claro, aparte é de que todo está iso, super solicitado ese claro, os plató. medios son os que son, imos facer o que Normal. podemos co medios que temos. Entón, imos poñer toda a carne no asador. Así que, eso. Dime aquí, a Carlos Medeo saca da casa, xa. É o máis listo de todos. É o máis listo. Nada, nada. Rise. Esther e eu agora vamos de ganchetas dúas cara pos tornos. Como as dúas Sí, sí. Marías. E pechades a tele, non? E pechamos o Pechamos, porque chiringo. temos nós as dúas as chaves da tele. Sí, Quería sí, dicir, falta unos, si queredes, se non marchamos para a cama xa. Reaccionar a Chanel, o sea, ao completo. Ah, vémolo, apetecemos Carlos, aí, vou non? che quitar Sí. o puesto de director, porque hoxe non... Fazme Nada, ben. nada, Sí, nada, faz nada. ben. A ver, Imos poñer, a ver, imos por partes. Imos os tres á vez Sí, a YouTube, vale? Sí. E sí. poñemos, no buscador poñemos Eurovision 2022 e entramos na cale de Eurovisión. Vale. Eurovision Song Contest. Vamos a vídeos, vale? Está sendo moi rápido, eu son un pouco señora. A ver, señora, mira, Sí, vai a sí, cale Xa de está. Vale, ahora ves aí Slow-Mo Live Spain Second Semifinal. Semifinal, Ese. correcto. Velo, Espera. Slow-mo, onde está? Slow-mo. É o Ai, que noveno bueno. vídeo. Dándolle a vídeos, Sí, estou buscando. é o noveno vídeo, empezando Debaixo de principio. Laura Pausini e Mica. A mí non me aparece. Está aquí, non me aparece Sí. debaixo dese. Bueno, Sí. vale, voulle dar, pero seguramente aparezca publi. No, así que... escoita, dádelle No, ao vídeo e dádelle pausa. No, é que ahora hai publi, dadelle xa para que vaya correndo a publi. E damoslle cando acabe a publi, 3, 2, 1 ao mesmo tempo. Vale, Qué entonces lista, vai a publi, pero Qué cando entre o espabilada. primeiro plano de Chanel facemos pausa, vale? Sí. Como se nota que ten un programa esta chavala. Un rodaje. Vale. Non sabe de que vai o tema. A mí xa me puxeron o anuncio, vale. Epa. Vale, eu xa estou Estou aquí pausa. coa Está careta, o chat vale. tamén. Sí, o chat, por favor. Ide todos para YouTube e intentade colocarvos na pausa do vídeo de Chanel e imos todos á vez a reaccionar, vale? A ver que tal se nos dá o tema de facer esta cousa. A Vale. ver. Vamos. Vale, Viegas está preparado para darlle o play. Vale, genial. Bueno, comenten por aquí que xa leva 175.000, xa leva 179. 179.000. Sí. Vale, todos están ready. Bueno, pues veña. Veña. 3, 2, 1 y vémolo, veña. 2, 1, Play. vamos. A ver. Vale, comezo É ese. que este principio é diferente. Sí. De voz ben, Sí. Esther, prepárate. Ben, Sí. Sí, Ben. É que eu creo que a candidata quedaron moi ben. sí. Ole ese pelazo. Quitou o pauiño Sí. que Eu lle non sei dá... como lle vai tan ben, porque a mí seguro que non me salía. Fixo un vídeo no que dixo que lle daba como moita ansiedade perder ese pauiño. Aí houve un cambio con respecto á versión original. No pa. Sí. Sí. Ai, que guai este plano, rodeándoia. Sí, o que pasa é que se vía a sombra da cámara. Moi ben. Moi ben.
Non vai quitar a torerita en ningún momento, pregunto, O que? Aí vai, Esta vale. trompeta. Ahora Vale, vai vale. a ponte musical. Que ten unha variación, creo, unha pequena Sí, variación a con ver respecto si ao sabe o que original. eu decía. Ben. Moi ben. Aí vai, o abanico. abanico. Ai, que guai os brillos, os fueguitos estes. E tira co abanico, pamba. E esta tamén é diferente. Sí, Sí. Buah, eso é dificilísimo de facer, Mima. moi chula, Bueno, bravo, Puxa Moi na chula. piel, Moi chula. Moi ben. Sí, señora. que guai. Sí, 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 sí. Estupendo, agora ten que facer Chulísima. igual na final. Buah, Si solo logra facelo espero- igual, Solo espero igual. que lle, sí, que lle Sí. salga super ben, porque daríame, joder, que de verdade que é tan traballadora que me daría tanta pena porque estaría así Sí. matando a Mirma o resto da vida. Sí, moi ben. Ostras, Oh, e aparte que guai. moi ben afinado porque olliño, co movimento que ten a coreo, Ostras, afinar ostras. eso É non que é parece, moi parece un videoclip, o sea, parece que non está Sí, cantando. parece un videoclip ¡Cantamos tal cal. coros! Sí. Que E iso guai. que eu nalgunha actuación que vin por aí atrás, a min dábame a sensación de que iba un pouco como afogada. Pero nesta actuación cravouno, Pero, Cravouno, a ver, cravouno. cada vez que o ensaio, xa. Claro. Pregunta a que xente que pensará pensará Piñeiro? Piñeiro. Si queredes saber que pensará Piñeiro, hai que ver Sábado. o O sábado. sábado. Imos Porque o recordar, sábado- mañá estamos no YouTube para comentar e ver, porque temos os dereitos, do LIET, que xa vos acabamos de explicar con Edu, en que consiste este festival de linguas minoritarias, bla, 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 ás 7 da tarde, no YouTube. E o sábado estaremos a partir das, que, 9 menos cuarto, quedamos? Sí, igual que igual que estes días, sí. 9 menos cuarto, no Twitch outra vez, igual que nas semifinais, igual. Non Sí. temos os dereitos, pero imos estar comentando, igual que hoxe, igual que o martes. Nada, podemos traer palomitas non, podemos traer flocos de millo, Eso. o que queirades, ginger ale, bueno, todo. E estará o Rodrigo. Sí, hai un momento de afogo, di así, pero moi ben, sí. Hai un momento concreto no que parece que non chega, pero non é A ver. unha cousa que ti digas, buah, sabes? Quero dicir, Ya. Ben. No. Ben. din aquí 4 minutos para o videoclip das Tanxugueiras. Reaccionamos a iso tamén. Ai, Veña. xa que estamos. Que, home, estamos aquí, son menos 2 minutos, entón xa podemos facer todo. No, son menos todo 4 isto aí minutos, xunto. perdona, Menos Quedan 3. 4. A mí Queda- quedan 4. A mí quédame 2. A cada un quedanos un minuto. Bueno, por o móvil 3, pero por o ordenador agora 3 tamén. Pois nada, eu xa vou seguir facendo spam, aproveitando. Eu xa escoitei esa canción, bueno, porque estuve nun concerto delas, Sí. no que estuvemos na Coruña, Carlos, e Sí. ademais porque gravei ese especial que se vai emitir xa o martes que ven, o Día das Sí. Letras Galegas, É tan verdade. superbena, entón, pois vin como cantaban, evidentemente, e é super bonito. Ajá. Vale, pois mira, os que quedamos aquí no chat, nos los tres, o que vimos facer é reaccionar ao videoclip de Tanxugueiras que se estrea ás 12 en punto. Que se estrea no YouTube? Supoño que sí. Como non se estrea a esa hora, temos que pechar o chiringo. Sí, porque no, xa se vai era. multar. A ver, Tan vamos xugueira. ir, claro, cargando E aquí ir a esa- Tanxugueiras, veña, sí. ese perfil. Veña, vamos ir a YouTube a Tanxugueiras. O que pasa é que agora non terá nada. Sí, teñen a conta atrás. Pois veña, vamos para en un veña. minuto xa empeza. Vale, pois veña, Lle todo dou o mundo pa para a ver canle entrando. oficial de Tanxugueiras, por favor. Como se abre? Pano este corado. menú? Sí, aí Pano está. corado. E aparte, estrea ás 000. Así que imos reaccionar todos. Ide Sí. todos para ali. Ide todos para ali, por favor. Que xa está na páxina... Eso. Preparado. Vai ter tamén un countdown, supoño, unha conta atrás, así que...
Genial. Ai, pero aquí tamén hai chat, non? Madre mía. Sí, Sí, sí. Pasa que eu doulle 2 veces... espera, estrea. Vale, sí, hai chat. Sí, Muchas pero gracias. imos pasar del que senón a xente aí está escribindo que mima. Vale. Ai, mira, pon aí un viño do Twitch da TVG. Ole! Ole! Que podenos aí en YouTube, que nos vexan Ole. tamén. Viva o licor café, poñen aquí. Será un temazo, non temos probas, tampouco dúbidas. É verdade, e orgullo gato. É certo. Entón, pois nada. Nada, non queda nada, un minutiño de nada. Xa vai ser. Si, isto outra vez como nas badaladas, Sí. Pois ao final, mira, a segunda final de, o sea, a segunda semifinal de Eurovisión ia ser unha cousa así. E mira, ao final fixemos cousas. Caímos a é que conexión, votamos, volvimos a entrar, non sei que. aparte vamos Sí. enganchando nas silvas, ti dasnos un pemento, nos facemos un arroz, quero dicir. Aquela cousa. Pano corado. Aquí dicía Héctor que si son Sweet California. Claro. Hasta Sí. choquei. Sweet California porque non sei se o videoclip é un pouco así, non? Non sei. É a verdade, Imos non vin ver. adianto, nin vin nada. Porque, Eu só escoitei a canción, non vin nada claro, de non sei se videoclip, elas nada. compartiron algún tipo de adianto do videoclip ou algo, Subiron pero... fotos, porque Eu non vi esta nada. canción, pois é... Ai, que empeza. É que empeza xa. Anuncio. A min está Vai. xa un anuncio. A mí Ai, a non. min non. A min sí, porque estou enchufada. Ai, xa está! Vale. Conta atrás. Ah. 2 minutos. Ai, agora. Ai, sí, é unha conta atrás, sí. Bueno, Eu tamén eu o ainda vexo, estou sí. co anuncio, Bueno, pois Oiches, o que... dalle a rebobinar. Donde sae? Dinos, no YouTube de Tanxugueiras. Sí, Vai para YouTube para con canal de Tanxugueiras. YouTube de Tanxugueiras. nada, ahora teño Queda unha un minuto conta e atrás. medio. E nos Sí, temos todos vale. a conta atrás. Ahora queda 1 minuto e medio, pouco máis. Teño isto altísimo. Pois con esta canción fan, bueno, un pouco reivindicación do colectivo LGTBI, porque xa de por sí o título di bastante e logo eu vin que subiron fotos pois de diferentes parexas dándose beixos. Así que entendo que o tema principal é ese. Que guai. Vale. Bueno, así neste minuto que queda de conta atrás, brevísimamente contarei que onte fun á Casa das Crechas e estaba Aida, cousa que non a saudei porque diría, En serio? chavala, ti quen és? Pero Pero ali ainda estaba, saca tempo para ir de festa. Sí, Estarme tomando pelo. un biquiño para Aida que andaba por ali. Eu non a fun saudar porque Tipo. diría, pero esta chavala de onde saiu? Esta Pois quen é? mira, estou moi contenta por ela, porque eu se fora ela, xa son ca miña agenda, que non ten nada que ver ca delas, xa son unha anciana de 84 anos. Sí, é. Estou bastante orgullosa dela, porque ainda tendo o pouco tempo que ten, pois invirteu en salir de festa. Ole, Aida. Di Aida que moi mal por non saudala. Ai, pois, perdoa, é que eu non quería quedar de friki nin molestar, sinto moitísimo. Son tan riquiñas. Peña, conta atrás, 15, 14... 11, 10, a mí xa me vai 9, 8, 7... É que este directo... Menos mal, Este como a mundo vez que 10. non me adiantada. 2, 1... Aí vai. Veña. 800 persoas aí vendo isto. Que guapas. Moi ben. Guapísimas. Encántame a maquillaxe. Ala, veña. Raca. Van empezamos guapísimas, forte. Buah, encántame, en serio, Buah, é que, de verdad, pel de pita. Que preciosidade. Ai, mi madriña, lingua galega, Dios, pero que flipo, están guapísimas. Sí, guapísimas. As maquillaxes son... E o estilismo tamén, moi moi original.
Ai, arbelliñas, por favor. As velliñas van dar tamén aí bicazo. E a canción, bueno, que eu xa a coñecía, pero é que é chulísima. Referencias ás drag queen tamén. Pelos, E aquí Esther tamén veio vestida de todas as cores, pois sí. Para que queres o pelos, se non nos sabes peinar, para que queres amores, se non nos sabes amar, Bueno, un dos videoclips con máis mazar. Buah, encántame. É Aí a chulísimo. xente picándose a tope, Que pasada. De onde sacan o tempo para facer semejante videoclip? Que chulada, aparte tivo que ser unha festa. Sí. Ole, que pasada, por favor. Pero é que pedazo Ai, que videoclip, bonito. Son Pedazo videoclip. moi guai. Foi unha fantasía. A Héctor gustoulle. Sí. Pasou o filtro de Héctor, Estou flipando. Eu creo que o videoclip de Terra non vai... O sea, é que este vai dar 1000 voltas, É chulísimo. Porque chulísimo. visualmente creo que é difícil de superar. E Que tamén pasada. é algo distinto porque quero dicir como que Tanxugueiras sempre iba por esa raíz, ese que eran videoclips máis escuros, e xusto este tanta cor e tal, sí, que precioso. tamén rompe coa estética habitual delas Sí. e quedou chulísimo, chulísimo, chulísimo. Precioso, precioso. E a canción a miña que me encanta. O sea, estaba desexando que salira porque además quero meter nunha cousa tamén, bueno, que vamos publicar pronto encántame, é precioso. Sí, Verdad? moi guai. Que guai, que chuladita. Bueno, pois nada, Un pois, beijo grande oe, a Tanxo. pois ao final, Tremendo fin mira, de festa, sí, Sí. ao final tivemos aquel percance aí no medio, pero quedounos unha cousa moi redonda, Sí, E non oe, estaba planificado, mira, foi deixarnos levar pola festa. 37 minutos levamos xa no segundo directo. Sí, é unha barbaridade. É que como nos gusta... Como nos gusta. Como os de falar. Tú, Nada, de falar. seguimos, se queredes dormimos xuntos. Como se nota que estudamos aquí comunicación, porque... Sí, audiovisual. No, pero temos que descansar que mañá temos un día moi complicado, Temos que facer o Liet internacional e temos que estar aí apoiando a Carolina, así que sí, hai que facelo ben, hai que facelo ben. Nada, a top. No, nós cuando podemos algo mal. Pero por aquí hai que eso. Sí. Bueno. Despois no apuntamento no sófono ven que nos meten prisa para cerrar o chiringo, que hai que pechar, hai que pechar. Hai que pechar. Hai que hai que Solo apuntamento, a ver. No, pois agora vou che dicir unha cousa a ti. Cando estás o Rodrigo e eu solos, Carlos, ás 12 en punto o señor cerrou unha peza. Pa cama. Ahora enténdeme. Isto na miña casa chámase volver os páxaros ás escopetas. A ver, eu contoche o... Entendes? Pero todo, Cando che digo que quero pero todo ten un motivo, home. A ver, É que estou por que de se boas, fai así? Por que se fai así? Porque nós temos un tempo asignado en TVG2 e non nos podemos pasar moito, porque senón despois tolean. Pero en TVG2 que recorten. Xa, pero as cousas interesantes que ti dis todas as noites, onde van cortar, Esther?
Non se pode cortar. Ai, pero sí que está verde, pero é interesante, No. non digo nada, Onde se lle pon a tesoira o que ti contas? En ningún sitio. Pois, onde queiran. Ou que Por eso pagan que hai dous, que un Por iso que pasado hai e que outro para domingo. recortar e facer o tempo estipulado, que senón despois, Ai, tiñamos que En fin. facer a parte do apuntamento, outro, así, de andar pola casa. Sí. Ainda máis de andar por casa. Divagar, e que entre aquí quen queira, e ala. Ahora Partimos logo alá. arrepíntome. Logo arrepíntome do que estou dicindo. A ver, sí que temos que facer máis programas para a próxima temporada. Para a partir de setembro deste ano, que empecemos unha nova temporada, temos que facer un chiringo, o chiringo. O chiringo, sí. E queimámolo todas as noites. Queimámolo. Sí. Creo que sí, porque, a ver, eu creo que a xente molalle, non? O contido, a xente está contenta, gustalle este tipo de programas e pois hai que facelo, non? Entón, Direi un 24 horas. Eu xa dixen que eu por mí facía un 24 horas. Vou co móvil pegada e vides comigo a todas partes. Sí, e mira, e aparte que, mira, fixestes un programa os tres, e bueno, os catro que tamén estaba Jessica, Gabri Fuentes, Yaiza e máis Xulia, e mira como di aquí a xente, a usurpación ten que volver. É que era unha proba, joa, quero dicir, claro que ten que volver, pero de outra maneira. Temos que inventar algo, porque Claro. usurpación é Home, feo, usurpación. é feo, non é usurpación, é Claro. crear algo novo e diferente. Claro, algo diferente. Claro, Pois o usurpación chiringo, foi o que fixemos aquel día e agora, pois, a ver si volvemos. Sí, no, estivo moi ben. Estivo moi ben. Temos que facer moitas cousiñas aquí para a xente, que sempre nos apoia, está aí apoiando o Dígocho e os seus amiguiños. Variando. Yaiza, tú eres os amiguillos. Sí, bueno, somos todos os amiguiños do Dígocho, non? Somos aí unha Home, banda. ti eres parte do Dígocho, aquí as ternas son eu. Mira, eu son Bueno, Dígocho e Carlos é eu. Dígocho eu. Aínda que pola redacción todo o mundo pensa que eu formo parte, son unha máis dese equipo, pero Es? no. De que? Pero Do que Dígocho es? eu? Sí. Sí. Pero que che dicen? Eu que sei, pois míticas cousas que hai que falar así con realización, con produción, entón dime, a ver, o Dígocho eu que facedes, en plural. E é como, a ver, facedes que fan. A ver, non, claro, é que eu digo é un novo formato e entón, bueno, pois todos os que facedes novos formatos estades metidos aí no chat. Somos internet, básicamente. Somos internet e derivado. Sí. Bueno, recordamos o de mañá e marchamos. Veña, este rápido, titulares. Veña, mañá, porque queremos seguir con vosco sendo pesados esta semana Eurovisiva, así que mañá estaremos a partir das 7 da tarde, ou entramos antes, 7 menos cuarto. 7 menos cuarto, sí. 7 menos cuarto, bueno, é que a merenda xa onde me vai. A 7 menos cuarto estaremos en YouTube, na canle de YouTube da TVG, comentando e retransmitindo en directo, porque temos os dereitos, o LIE, no que participa Carolina, no que está de xurado Eduardo, xa sabedes que é ese Festival Internacional de Linguas Minoritarias, e logo, o sábado, estaremos na gran finalísima de Eurovisión, pois facendo o mesmo que estivemos facendo hoxe, e o martes, comentando a todas as actuacións, apoiando ou non a Chanel, que eu penso que vai ser un sí rotundo, ás 9 menos cuarto. E esa é a historia. E logo xa A mala noticia, que Yaiza non está o sábado. A boa, que está Piñeiro. Bueno, unha remuda pola outra bastante ben, Pero mañá sí que temos a Yaiza. E sabedes quen vai estar o sábado tamén? Gabri Fuentes. Co cal xenial. Imos estar todos aí repartidiños nos diferentes programas. En fin, veña, despedimos que nos temos que cuidar e que facer moitas cousas. Moitas cousas, sí. Neste Twitch, di por aquí. No, imos usurpar todo. Veña, Bueno, mandamos biquiños. Grazas por todo, como sempre, sodes xeniais. É unha maravilla. Para todos, que lindo. Veña, apuntade aos próximos programas que van agora. Eso. Veña, boas noites. Chao. Chao.